Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Gracias por asistir a esta rolda de prensa que convocamos cada venres para informarvos, para darvos conta dos asuntos abordados na Xunta de Goberno. E hoxe contarvos, bueno, pois que dende a Deputación de Lugo continuamos demostrando con feitos o compromiso que temos coa mellora da mobilidade nesta provincia. Nese sentido, hoxe vimos precisamente de aprobar o último paso administrativo, o Plan de Seguridade e Saúde, para poder comenzar xa coas obras de rehabilitación do firme da LUP 2901, que comunica a capitalidade, Lugo, co concello de Palas de Rei, no tramo concretamente que vai do quilómetro 3.340 ao 5.400, e isto coincide á altura do concello de Lugo. É un proxecto que vimos de adxudicar en 85.000 euros, que é importante para estes dous concellos, para Palas e para Lugo, pero que tamén resulta de interés para o conxunto da provincia, porque se trata da estrada que dá acceso á autovía de Santiago. A esta actuación vense tamén a sumar as diferentes melloras que a Deputación de Lugo xa cometeu recentemente en estradas da comarca da Ulloa, a cal pertence o concello de Palas de Rei. Por poñer algún exemplo, en Palas invertimos recientemente 252.000 euros para mellorar a carretera que vai de Ribeira por Vilaseñor á Rampla de Covelo, a de Ferradal Novo á Igrexa de Vilar de Donas e a de Palas de Rei a Quindimil, e tamén a que vai de Leilón por Pambre ata Batán. En Antas de Ulla levamos invertidos preto de 69.000 euros na carretera que conecta Palas de Rei pola Ponte Merced con Antas, que une ademais a parroquia de Santa Mariña con Frádegas e Vilariño, este outra estrada, e que vai dende Antas ata o límite da provincia con Pontevedra por Santa Mariña, sae de Antas e remata en Frádegas. No que respecta á mobilidade, tamén aprobamos o último paso administrativo requerido para mellorar a estrada de Bravos a Pantaleón, no concello de Ourol, que vai a supoñer que os traballos poidan comenzar xa nas próximas semanas. Esta carretera é a máis rápida que teñen os veciños da parroquia de San Pantaleón para chegar a Ourol e a Viveiro, e aquí vanse a facer unha inversión de preto de 95.500 euros. Os traballos de mellora realízanse nun treito de máis de 7 kilómetros, entre os puntos kilométricos 630 metros e o kilómetro casi 8, os 7.950 metros, e van a consistir no acondicionamento da vía, na reposición das liñas e das marcas viarias reflexivas blancas, e tamén vamos a contar con un prazo de execución inferior ao ano, que é un total de 9 meses. E mellorando tamén na mobilidade, vimos de aprobar unha aplicación de remanentes de aforros do Plan Único do 2020 no concello de Láncara para financiar a mellora das vías municipais entre Asteire e Santa Cristina de Toirán, un total de 9.400 euros, para unha actuación que en total vai a supoñer unha inversión de 63.400 euros. E xa, por último, outro dos asuntos abordados no día de hoxe ten que ver coa aprobación da convocatoria e as bases específicas para constituir unha listaxe de emprego de técnico superior en protocolo para prestar os servicios de carácter temporal na Deputación. Esta é unha medida que responde á necesidade do servicio para poder xestionar con axilidade a incorporación de efectivos deste tipo funcional cando sexa necesario, e ademais está, por suposto, xustificada a súa incorporación. E pola miña parte, pois non teño nada máis que decirvos. Se necesitades algunha aclaración, encantada de poder facela. Sí?